Nome Emanuela Antonia Barreiro Pico, aínda que se me coñece mellor como Emanuela Barreiro. Nacín en Viveiro, en Lugo, o 5 de xullo de 1877, no antigo convento de San Francisco. Meu pai, Facundo Manuel Barreiro Arias, foi mestre na Escola de Educación Primaria de Ribadeo, e meu avó, Justo Pico de Coaña, foi un importante pedagogo recoñecido e premiado polo seu sistema de ensino. Foron os meus exemplos a seguir, e que me impulsaron a romper as barreiras impostas pola sociedade. A maior parte da miña vida paseina en Ribadeo, alí estudei a primaria e a secundaria. Mentres que o bacharelato fixen no Instituto Segunda Enseñanza de Casarriego, en Asturias. Despois, trasladeime ao Instituto de Enseñanza Secundaria de Lugo, onde fun a primeira muller en cursar o bacharelato. Para iso, tiven que solicitar varios permisos, que eu creo necesarios, xa que o meu expediente académico é definido como moi brillante, cunha media de notable alto. Uns anos despois, en 1896, fun a primeira muller en matricularse na Universidade de Santiago. Como naquela época a sociedade impoñía moitas limitacións ás mulleres, tiven que solicitar varios permisos para matricularme na universidade. Tras moita insistencia, tanto pola miña parte como pola de meu pai, foime concedido. Os comezos da miña carreira, como se pode supoñer, non foron para nada fáciles, xa que todo o mundo rexeitaba a presenza dunha muller como a min nunha universidade. Tras moito traballo e esforzo, en 1900 fun a primeira muller en licenciarse en farmacia pola USC. De feito, unha das miñas fotos máis famosas foi a do meu día de graduación. Tras licenciarme, en 1903 abrín a miña farmacia en Ribadeo, aínda que para isto tamén tiven que solicitar permiso, como non. A apertura do meu establecemento foi recollida pola prensa, sen querer darlle tanta importancia como realmente tiña nesta época, xa que só lle dedicaron un pequeno recadro ao final dunha páxina. Pero, quixeran recoñecelo ou non, era un gran triunfo para o feminismo. Como a farmacia adoitaba ir ben, sempre que tiña ocasión, gustábame axudar aos meus veciños máis necesitados, sobre todo aos nenos, dándolles vacinas e medicamentos de balde. Por desgraza, o meu establecemento cerrou en 1933, tras 30 anos de duro traballo e 2 anos despois da miña xubilación. Tras xubilarme, por varios motivos, tive que ir a Madrid, onde rematou a miña vida un 29 de xaneiro de 1953. Tristemente, ningún dos meus logros foi valorado, e todos pasaron desapercibidos na historia por moito tempo, só porque nací muller e non home. Aínda que, por sorte, existen persoas que traballaron para rescatar o meu legado e todos os resultados da miña intensa loita.